Benvidas ao Reconcho Gamer. Se queres que comentemos algunha das túas cancións favoritas de videoxogos, xa sabes, deixa aquí nos comentarios e pode que sexa unha das vindeiras cancións que fagamos neste Reaccionando a Bandas Sonoras. Au. Que tal, como andades? Pásade. Hoxe imos cun tema da Super Nintendo, neste caso un que nos propón la Denise XD, que nos pide se podemos reaccionar a banda sonora de Kirby Superstar. Kirby Superstar, se non lembro mal, xogueino vagamente. Creo que é un recopilatorio de diversos minixogos que a personaxe de Kirby, xa sabes, esta bola rosa que se infla, que ten aerofaxa. Era aerofaxa, non? Que ten gases. E neste caso, la Denise non nos concreta ningún tema en concreto, se sabedes que prefiro que me poñades de canción en canción, porque é un pouco tamén o que nos dá así para sacarle todo o xugo, todo o que se lle poda sacar a cada canción. Neste caso non vou escoller Gourmet Race porque a coñezo, de feito no último vídeo que fixemos de Reaccionando Bandas Sonoras, tedenlo por aquí, pois facía unha pequena referencia a este tema. Entón, como non tiña moi claro cal meterme, dixen, vou coller o tema dos bosses, que hai un tema aí que se chama Boss Battle. Entón, tamén nos permite explicar unha serie de mecánicas que teñen... Bueno, espero que nos sirvan. que teñen as cancións dos bosses ou que estrategias pode ser que se usen comuns a todos os temas dos bosses. Así que imos con o Boss Battle theme do Kirby Superstar. Sí. Ala vai. Xa de vosso baixo. Que repite. No repite. Tema di unha cousa, entra outro. Dinámicos, é unha batalla rápida, non un xefe moi pesado. Perdade, sou un son por aí porque me acaban de seguir polo Twitch. Isto é unha cousa peregrina que teño por aquí que entran sons, ainda que non este en Twitch, entran sons aquí na grabación. Xa sabedes, twitch.tv/reconchogamer. Pois é un tema guai, o sea, ten varias cousas das que quería comentar. Das que imaginaba que podía comentar. O primeiro, vedes que o peso, digamos, hipnótico que ten a carga este tema é o baixo. Que vai cambiando un pouco as notas, incluso vai marcando tamén a armonía. Entón, normalmente eu creo que tamén unha preponderancia dos baixos nas melodías dos bosses importante, porque tamén os bosses entendemos que é como un inimigo máis grande, un inimigo maior, entón como transmites ca música que algo máis grande, que algo maior, pois máis grave, aparte de igual máis volume, pois temos esa cousa. E aparte ten como unha mala baba ese riff, non en plan, está en modo menor, ou seja, en modo máis triste, máis intenso, e é como que son esquivo, pero estou aí atacando e pam pam, pam pam, pam pam, e logo hai un momento que cambia, que sube pam pam, pam pam, pam pam, pam pam, pam, para que vexamos que non é unha cousa de relaxarse, non, que isto vai ir cambiando, o sea, transmítenos un pouco tamén esa sensación. Xa só co baixo. Logo, o que ten, que igual non teñen todos os bosses é que a proposta é un xefe dinámico, como é un shooter, algo así super pesado, algo que hai que meter non sei cantos golpes, entendo que é unha cousa máis de esquivar, o que me transmite, que é un xefe no que, como estamos nun ambiente probablemente de plataformas, hai que esquivar máis que atacar. O sea, eu creo que con esta música intentan isto. Outro seguimento. Que está pasando hoxe? Gracias, Roshi. Se ves este vídeo en diferido, aquí está Roshi, asjate. Gracias por o seguimento. Non sei que pasou aquí. Comezan a seguir xentes agora.
Ok, iba. Entón, por unha parte eso, o baixo. Logo eso, a melodía que non é moi pesada, vai moi lixeiro de... Non vai todo en pam, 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 senón que pam, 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 para pam. Como vai, que é moi esquivo, sabedes? Entón eu creo que tamén transmite a sensación de que un xefe, o que vos dice, de esquivar. Esa melodía que hai uns sintetizadores que intentan soar metais, vedes que hai un momento que había un silencio que o enchen outras respondendo, unhas que facían pam, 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 para pam, e outras para pam. E tamén unha maneira de encher os espacios. Non teníamos ao baixo todo o rato dominando, que está aí todo baixo presente, sempre facéndose tan, tren. Pois sí, cumpre un pouco esa función. Eu creo que o que me transmite esta boss battle é que é boss pola parte do... pola parte do baixo, que xa vos digo, un riff con un pouco mala baba, que ten unha certa predominancia no graves. Logo, é certo que os timbres, dentro de que é unha Super Nintendo, probablemente todo vai soar bastante sintético. Si que hai outros xogos, que, por exemplo, Donkey Kong, que intentan buscar timbres un pouco máis que se semellen a instrumentos da realidade. Aquí non. Estamos falando de un Kirby, un xogo colorido, un xogo que non intenta disimular... que eso, que é puro colorido, entón que a música tampouco ten sentido poñernos aquí a facer ahora colorituras, senón con sintes bastante sinxeros, bastante timbre amable, directo, e que vai acorde co que estamos vendo no xogo. E como ves, a percusión tamén vai moi libre, non ten tantos golpes fortes, digamos de bombo de caixa, non é pum pum tucu pum pum pum, non, sen que basicamente marca o básico, pum, cha, e logo dalle velocidade co... Creo que había algo así, a ver se estou inventando. Se fai pum, porque xa o baixo está dando dinamismo a velocidade. Entón, ao cargarlle o baixo, en vez da percusión, pois eso, tamén contribúe que vos dicía, que hai unha cousa grave por aí que non está metendo presión. Sei que moi redundante, tamén un tema moi pequeniño, xa vos digo, dura 40 e poucos segundos a volta que fai, e iso, pero xa vedes que está unha cousa moi pequeniña, ten cousas ou matices que che permiten saber por que se escolleu para tal motivo. Entón eu creo que este, claro, vos coitade e dís, jolín, un boss, creo, eu aquí intentei un pouco desgranar que son esas cousas que nos soan na cabeza, que eso soa un boss. Espero que algo quedase. En fin, que moitas graciñas pola recomendación la Denise. O resto se sabedes, tedes alguna canción que queramos que querades que descubramos e analicemos aquí, non tedes máis que poñer aquí nos comentarios. Vémonos no próximo vídeo, saúdos de Gordillo, coidadevos.